Buenos días. ¿Me escucháis, verdad? Sí, vale. Buenos días, sí. ¿Tú escuchas música, Diana? Y 10 más. Moi bo día a todos e a todas, benvidos a todos os membros da corporación. Saudamos ao personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados, público asistente, así como a todos aqueles que nos siguen a través do sinal do streaming e os dous concelleiros que se atopan en conexión dende os seus domicilios. Asunto número 1 deste pleno extraordinario. Pronunciamento do Pleno sobre a urxencia da sesión. Ben, entendemos a urxencia por asentamento. Ben, moitas grazas. Asunto número 2. Aprobación de expediente M2/2020 de concesión de créditos extraordinarios, suplementos de crédito, baixas por anulación de crédito, modificación do anexo de subvencións nominativas, modificación do anexo de inversións e cambio de financiación en proxectos de inversión do orzamento de 2020. Ben, terá a palabra en primeiro lugar para expoñer este punto o voceiro do Goberno e concelleiro de Economía e Facenda, señor Laje Tuñas. A continuación, haberá unha quenda primeira de 10 minutos por grupo e unha segunda a réplica de 5 minutos. Señor Laje, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. O Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña suporá, como ben saben, a modificación do orzamento ordinario 2020 coa mobilización de máis de 13 millóns de euros co obxecto de facer fronte ás consecuencias económicas e sociais do coronavirus. É un plan froito do diálogo e das achegas dos distintos grupos políticos da Corporación Municipal, así como da escoita das demandas e inquedanzas dos sectores afectados. A modificación orzamentaria ten por obxectivo contribuir ao mantemento do tecido socioeconómico desta cidade. Entendemos e penso que compartimos, como ben apuntou o pasado venres a nosa alcaldesa, que a política ten que estar á altura do que espera a cidadanía de nós. Representamos aos coruñeses e as coruñesas para, desde logo, aportar solucións e non para crear máis problemas. Trátase sen máis de ser útiles con todo o que iso supón. Este modificativo finánciase con sorte ao establecido no artigo 177, decreto legislativo 2/2004 do 5 de marzo da Lei de Facendas Locais, o texto refundido, concretamente cos recursos económicos seguintes que vou a citar. 8.977.416,20 euros procedentes de baixas de crédito en diferentes aplicacións que se estima que se poden minorar sen detrimento dos servizos aos que foron inicialmente adscritos, tal e como consta xustificado no expediente. E 4.299.000 euros de remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Estamos a falar de máis de 13 millóns de euros destinados, ni máis ni menos, que a axudarlle ás empresas, aos autónomos, a quen peor o está pasando, aos colectivos vulnerables, en definitiva, que supoña unha bocanada de aire, unha axuda imprescindible para que poidamos sair todos xuntos da crise derivada do coronavirus. A tramitación desta modificación do orzamento vixente efectúase en coherencia co que ten sucedido coa pandemia do COVID-19. O estado de alarma no que nos atopamos aínda, quero recordar que aínda estamos en estado de alarma, así como co excepcional interese xeral de tomar medidas inmediatas para paliar o dano social e económico da situación. Cabe recordar, ademais, que vamos a utilizar un procedimento
e eu penso que isto é moi importante, que nos permite acortar os trámites case nun mes. Concretamente, ao abeiro do artigo 177.6 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, imos a proceder a unha modificación do orzamento que vai a ter consecuencias inmediatas. Quero recordar que este artigo está pensado precisamente para habilitar créditos en caso de calamidades públicas ou de natureza análoga de excepcional interese xeral, que, tal como di o propio artigo, serán inmediatamente executivos. No mesmo sentido, tamén aparece regulado no artigo 38.4 dun Real Decreto, o Real Decreto 500 do ano 1990, que tamén contempla os acordos das entidades locais que teñan por obxecto a concesión de créditos extraordinarios en caso de calamidade pública ou de natureza análoga. Estamos a utilizar todos os instrumentos que nos permite a normativa vixente, dado que a situación é excepcional. E dado que a situación é excepcional, tal como se refiren os artigos aos que se fixo mención, o que damos é un paso en materia económica co obxecto, precisamente, de facer fronte ao impacto económico e social do COVID-19, que non radica nin máis nin menos que en protexer e dar soporte ao tecido productivo e social para minimizar o impacto e lograr que, unha vez finalizada a alarma sanitaria, se poida producir canto antes un rebote na actividade. Algo no que todos coincidiríamos se fose así, e que fose canto antes, porque é un desexo compartido. Quero recordar que non só será inmediatamente executivo o acordo que poida adoptar o Pleno no día de hoxe. Tamén haberá un tempo mínimo para a presentación de reclamacións, que será nem máis nem menos que os 8 días seguintes a súa aprobación, entendéndose desestimadas de non notificarse a súa resolución ao recorrente dentro do devandito prazo. As medidas que se pretenden implantar suporán un esforzo extraordinario para este Concello, dado que se asumirán novamente competencias que non son propias das entidades locais. Non están na esfera actual de atribucións das entidades locais, pero decidimos destinar unha parte do orzamento a medidas que van dirixidas a mitigar o duro impacto económico derivado da crise sanitaria. Tamén cabe hoxe recordar que o Goberno local foi adoptando progresivamente diferentes medidas de orden económica e social para facer fronte á pandemia na cidade. E isto se fixo dende que se declarou o estado de alarma coa entrada en vigor do Real Decreto 463 do 14 de marzo. A modo de exemplo, entre outras accións, entre outras moitas accións, cabe recordar a aprobación dun novo calendario fiscal encamiñado a flexibilizar os prazos relativos ás obrigas tributarias, as medidas en materia contractual para a protección do emprego dependente das contratas municipais, a instrucción para axilizar o pago das subvencións ás entidades ou a axilización do pago a proveedores. Na mesma liña, cabe recordar que se levaron adiante actuacións como a entrega de medios de protección a distintos colectivos, pero, sen dúbida ninguna, merecen unha especial mención as medidas de orden social, coas que se dou protección, entre outros, aos grupos de poboación máis vulnerables a través de proxectos como a posta en marcha dun dispositivo de acollida destinado ás persoas sen teito, programa amplamente recoñecido e sen precedentes. E, dende o punto de vista institucional, este Goberno, dirixido pola nosa alcaldesa, apostou, dende o comezo da crise sanitaria, polo diálogo con todas as forzas políticas representadas na Corporación Municipal, conscientes da necesidade de traballar dende a unidade e a cooperación, para afrontar unha situación extremadamente grave. E con este fin mantivéronse reunións regulares da Xunta de Voceiros e tamén da Comisión de Economía, Facenda e Réxime Interior, cun elevado nivel de interlocución, consenso e achegas por parte de todos os grupos políticos. E quero determe aquí para facer un recoñecemento explícito a todos e a cada un dos voceiros e voceiras dos grupos municipais, o cal é extensible
ao conxunto de membros da corporación. Hoxe Coruña é un exemplo. A nosa cidade é un exemplo e podemos estar fachendosos de selo porque o que debía de ser normal, o que debía de formar parte da normalidade na actividade política, na participación, na representación dos cidadáns, a veces convírtese en algo extraordinario. Non estamos a facer ni máis ni menos que o que esperan os cidadáns de nós, pero moitas veces o contexto e o ambiente que se respira fai que isto acabe convertíndose en algo extraordinario cando tiña que ser ordinario. E isto non é posible só, ni moito menos, pola actitude que tivera este goberno, con todos os erros que teñamos cometido. Isto é posible, sen dúbida ninguna, pola cooperación, pola altura de miras e por tamén unha forma de entender a política que penso que puxeron de manifesto todos os grupos políticos que conforman a corporación. Hai diferencias políticas, senón seríamos seguramente unha única organización. Hai diferencias e as vai a seguir habendo. Hai diferencias ideolóxicas e ata diría que bo que as haxa porque un contraste de pareceres nos leva a enriquecer a actividade que estamos a facer, que é unha actividade noble de representar os coruñeses e as coruñesas pensando no ben común. Pero tamén hai que dicilo, non só cando se fai mal algo, tamén cando se fai ben. E hoxe creo que podemos dar un paso máis, un paso adiante, con todas as críticas que se fagan, con todos os matices que se queiran, que o goberno tamén está para iso, para aguantar as críticas e entender que hai propostas que non coinciden exactamente co que facemos. Pero, sen dúbida ninguna, é posible porque dende o primeiro minuto a nosa alcaldesa nos convocou a todos, os voceiros de todos os grupos políticos, porque a Xunta de Voceiros falou dende o primeiro día do estado de alarma 2 veces á semana e puxemos en común e, sobre todo, se puxo o interese xeral, o interese da cidade, por diante de calquera outro interese partidario, por lexítimo que fora. Por iso, o Plan de Reactivación Económica e Social da Coruña se configura como un instrumento traballado e de consenso, dentro das posibilidades económicas do Concello, para axudar a facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da pandemia. Coa maior axilidade posible, sabendo que hai trámites, burocracia e unha normativa que respetar, pero sendo moi conscientes de que temos que proporcionarlle recursos ao tecido social e económico da nosa cidade, así como atención ás persoas que están nunha situación de maior vulnerabilidade. A gobernanza solidaria, a gobernanza compartida, penso que é algo parecido. E, polo tanto, non vou a determe en todas as liñas e en todas as actuacións que leva consigo este plan que xa foi presentado o pasado venres. Tempo haberá nos seguintes turnos de intervención. É un plan que estruturado en 3 eixos pensa fundamentalmente en cooperar e en axudar a aqueles que están pasando mal, a aqueles que teñen unha necesidade específica de recibir apoio e soporte. Non o podemos facer todo dentro do Concello. É máis, seguramente sexamos a administración con menos recursos de todas as que poden poñer recursos para axudar a empresas autónomos e colectivos vulnerables. Pero hoxe a cidade da Coruña é a primeira cidade de Galicia en volumen de recursos mobilizados para poder destinar precisamente a un plan que é ambicioso e que supera incluso as expectativas de moitos dos que representan a sociedade civil. Non o digo eu, limítome a parafrasear as verbas de diferentes representantes destas entidades que pedían que nos mobilizáramos, pedían que houvese un plan ambicioso, pero non contaban con que se movilizaran tantos recursos. Por lo tanto, sin que pensemos que está todo feito, máis ben está todo por facer, este é un primeiro paso polo que sometemos ao Pleno a modificación do orzamento 2020, a segunda modificación, e por a cal lle pedimos a todos os grupos políticos e a todos os membros da corporación o seu apoio.
Nesta primeira intervención, nada máis e moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor Laje. Comezamos as intervencións. Primeiro turno para o Grupo de Ciudadanos. Señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi bons días a todos os aquí presentes e os que nos seguen por streaming. Quixera empezar a miña intervención dando a noraboa a esta cidade polo 35 aniversario da Casa das Ciencias. Un día como hoxe, hai 35 anos, se inauguraba por todo o alto un dos museos máis importantes, cos 4 millóns de visitas acadados o ano pasado, da cidade de Galicia e me atrevería mesmo a decir que de España. Ademais, nestes tempos de pandemia que cobra tanta importancia, tamén hai herdanzas boas. Esta crise que estamos vivindo estános a dicir que a ciencia e a investigación son un piar básico, fundamental desta sociedade. Aínda que agora está posta toda a atención no coronavirus, non podemos esquecernos de que aínda hai moitas enfermidades que non teñen cura. Necesitamos da investigación, necesitamos da ciencia, demos conta dela, porque apostar pola investigación, apostar pola ciencia é apostar polo noso futuro. Un dato a mellorar, Galicia só aporta o 0,9% do PIB ao I+D+I. Un bo agasallo para este aniversario podría ser unha exposición adicada á experiencia que como individuos e como sociedade estamos afrontando durante esta experiencia, esta crise, en a que non poderían faltar os aplausos que adicamos tantos días dando forma a un agradecemento que debemos seguir mantendo con toda a axuda que poidamos proporcionar. Este 2020 non pode ser o ano no que todo acabe, debe de ser o ano no que moitas persoas van ter a oportunidade de volver a empezar. É agora cando debemos poñer todo o talento, todo o potencial que temos nesta cidade e a todas as empresas que o forman no centro da reconstrucción. Todo isto que nos está a acontecer debe de ser un punto de inflexión na nosa historia para darnos conta da necesidade dunha visión de futuro que nos una a todos, enchéndonos de enerxía. Se o gran inimigo que temos é esta pandemia, esta dura pandemia, non hai tempo para que nós, como representantes institucionais desta cidade, nos dividamos en bandos, deixando a un lado o verdadeiramente importante que é o noso futuro. Só xuntos, xogando en equipo, seremos mellores. Dicía o venres na rolda de prensa da presentación do Presco, e repito aquí hoxe, que os políticos temos que estar por riba dunhas siglas. Temos que solucionar problemas, non crealos. En este momento temos que estar ao servizo da cidade e creo, de verdade, que estamos sendo un verdadeiro exemplo de moderación e de verdadeira política, a de construir para os cidadáns. O espírito desa unión amosado durante a presentación do Presco é máis necesario ca nunca vendo a dinámica de bronca instalada a nivel nacional, unha dinámica que provoca que os cidadáns rexeiten a política, porque ven que todo é eso, bronca, insulto, con intención de crispar e de dividir. Política que non nos vai sacar adiante, por iso hai que fuxir dela. Por iso é tan necesaria a moderación e o entendemento. Por iso estou tan orgullosa do que conseguiu a corporación desta cidade grazas a un goberno xeneroso e a unha oposición honrada que soubemos estar á altura das duras circunstancias que nos está tocando vivir e, como xa dixemos en moitas ocasións, que ninguén estaba preparado para o que estamos vivindo. Pero, de momento, temos demostrado ser capaces de dar a sensación de políticos adultos, responsables e conscientes da nosa responsabilidade. Tamén o dicía o pasado venres na rolda de prensa, con este acordo facemos boa esa idea de que en toda crise as cidades son esas nais onde caen todos os problemas globais e aquí está a Coruña, que aínda cos seus limitados medios locais desvívese por dar solucións a problemas que requerirían doutras administracións superiores, pero a cidade é a institución máis cercana ao cidadán e son as políticas locais as que están demostrando a súa capacidade na mediación das necesidades sociais e económicas. Con este esforzo e resultados, queda claro que as cidades como entidades deberían de ter moito máis peso e máis participación na política nacional. Neste pleno damos por válido este acordo votando a favor do modificativo dos orzamentos necesario para elaborar ese plan de reactivación necesario e urxente tras a crise sanitaria sufrida que xa deu paso á crise económica e social que nos atopamos agora mesmo. As previsións do PIB en Galicia non son nada halagüeñas. Entre xaneiro e marzo xa descendeu un 3,6%, o que se traducirá, sen dúbida,
en pérdida de emprego, pérdida que xa quedou reflectida nos meses de marzo e de abril. E como xa dixen antes, as cidades, as administracións locais debemos xogar un papel fundamental. Somos, para os cidadáns, a primeira ventana de acceso aos servizos públicos. Os coruñeses necesitan ao Concello neste momento. Si temos que insistir en reclamar a outras administracións o que a elas lles corresponde, pero non por agardar podemos deixar os nosos cidadáns. Por iso é tan importante o que imos aprobar hoxe neste pleno, por iso é tan importante o traballo feito estas semanas pasadas para chegar a este gran pacto pola Coruña, pola reconstrución económica e social. Un pacto cunha serie de medidas que necesitan ser dotadas de recursos económicos que se conseguen grazas a este modificativo que hoxe votamos a favor. Aínda que non quero deixar de mencionar algunhas das advertencias que fai o interventor no seu informe, no que sinala unha serie de puntualizacións que deben de aplicarse como a necesidade de ou ben dar de baixa de oficio créditos do estado de gastos do orzamento de gastos do INCE ou ben adoptar un acordo plenario para que sexa o INCE o que propoña as baixas e dar así seguridade aos 700.000 euros dados de baixa para a súa achega a este plan. Tamén en referencia ao plan económico financiero ao que está sometido este Concello, informa de que debido ao novo incumprimento da regra de gasto en 2019, a Xunta, exercendo a súa competencia de seguimento, requeriu ao Concello a tomar medidas que permitan o seu cumprimento ao peche de liquidación neste 2020. Este modificativo que hoxe aprobamos influirá nos resultados e confiamos en que o Goberno tome esas medidas necesarias á marxe das posibles modificacións que, como consecuencia do COVID, poida ter a Lei de Estabilidade Orzamentaria. Moi importante tamén a mención á falta de competencia local en materia de emprego, hostalería e comercio, pola que a normativa autonómica non permite novos servizos ou axudas en competencias impropias de entidades locais. Tampouco estima aplicable neste caso en base á Lei 5/2014 que prevé excepcións para exercer estas competencias impropias como servizos ou axudas por mor de acontecementos catastróficos, entre outros, entendendo que a súa finalidade neste momento, o momento directamente aplicado do COVID e non as consecuencias indirectas de carácter económico. Por tanto, na súa opinión, deberían ir parellas as actuacións de emerxencia de competencia de alcaldía. Advirte tamén o interventor que para a correcta tramitación da Ordenanza Xeral de Subvencións da Área de Benestar, a marxe de ser competencias propias ou impropias, deberíase contar coa aprobación dunha ordenanza xeral de subvencións ou dunha específica para cada finalidade. E, por certo, tras estes datos do informe do interventor, non quero esquecerme de dar as grazas ao esforzo feito por todos os técnicos da área económica deste Concello e tamén ao señor interventor polo seu traballo de todos estes días. Instamos, pois, ao Goberno a cumprir todos estes pasos canto antes, sen ningunha dúbida, pero todos sabemos que esta crise vaise prolongar no tempo e que superarán primeiro quen tome medidas con rapidez e quen teña feitos deberes, polo que é necesario que as administracións tiren de todos os recursos do que dispoñen. É certo que se produce un caos normativo con esta pandemia e que a execución de algúns principios xurídicos poden ser discutibles, pero así como se xenera o chegar a producir cambios. Se a legislación ten que ser un instrumento para as ideas, por mor desta crise, con máis motivo. Levarános esta crise a un novo modelo de administración local? Pode que sí, xa que os propios xuristas están en permanente contradición. Creemos que se deben solicitar todos os informes necesarios, tanto de posibles duplicidades como sobre a sustentabilidade financiera, para exercer estas competencias. A lei é clara nisto, pero iso non debe frear a toma de decisións nun momento tan delicado para o conxunto dos nosos veciños. A loita para evitar maiores danos económicos e sociais tamén hai que pelexala ante a Xunta, que debe cooperar e facilitar aos concellos prestar estes servizos durante e despois da crise mediante o exercicio de competencias impropias se fose necesario. Todas as administracións deben colaborar tanto de forma económica como facilitando os trámites aos concellos e todos o debemos reivindicar. Temos unha cidade que levantar e nesta loita sempre nos van a topar. Agora toca non baixar o pé do acelerador, toca poñerse coas bases para que este plan se poida aplicar canto antes. Axudando as familias, aos autónomos, PEMES e empresas, esta gran cidade sairá adiante. E este plan que poderemos levar a cabo, grazas a este modificativo, debe servir para axudar de inmediato, porque xa hai moita xente nesta cidade que o está pasando mal.
Tardamos moito máis do desexado en poder chegar a este acordo, pero unha vez conseguido tras este pleno non debemos perder este ritmo destas últimas semanas para que se poida aplicar canto antes e os coruñeses poidan acceder ás axudas canto antes. Deixo para a segunda intervención o resto. Grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Ten a palabra por o Bloque Nacionalista Galego o señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Como é habitual, quero comezar saudando os membros da corporación, persoal do Concello, traballadores de prensa e o público que segue esta sesión plenaria a través do streaming. E comezo anticipando que moitas das reflexións que faremos na nosa intervención son coincidentes coas que xa fixemos o pasado venres cando as voceiras e voceiros de todos os grupos presentamos o Plan de Reactivación Social e Económica da Coruña. O BNG vai votar a favor da aprobación deste expediente para que sexa posible desenvolver de inmediato este plan. Como dixemos entón, creo que todos nos podemos felicitar por sermos capaces de aparcar as nosas diferenzas para facer realidade un plan de choque contra as consecuencias sociais e económicas da crise provocada polo coronavirus. A sociedade é o que demanda das forzas políticas ante unha situación de emerxencia como a que estamos vivindo, é a altura de miras, antepoñer o interese xeral ou partidismo de corto alcance. Por iso, congratulámonos de que na Coruña fosemos capaces de chegar a un acordo, insisto, antepoñendo o interese xeral a un xeito de entender a política que eu particularmente aborrezo. Refírome á política de luces curtas, baseada no curtopracismo, no permanente cálculo do rédito electoral, e na sobreactuación desaforada, até o punto de que un acordo así sería imposible no Estado pola crispación permanente e este xeito de entender a política que aborrezo no que está instalada a política estatal. Como dixen entón, non vou gastar un minuto en facer propaganda das propostas do BNG incorporadas a este acordo. As propostas dos distintos grupos tiñan un alto grau de coincidencia e sería ridículo que agora nos disputásemos o copyright. Creo que dende o principio tivemos unha atitude constructiva, acompañamos as nosas propostas dunha atitude favorecedora do acordo e o plan con todas as insuficiencias que se queiran sinalar e todos os matices que se queren facer é congruente coas liñas prioritarias a xuicio do BNG para hacer fronte a esta situación. Contribuir á reactivación económica e á xeración de emprego a través do impulso ao investimento público, loitar contra situacións de exclusión e atender as necesidades dos colectivos máis vulneráveis reforzando as políticas sociais e articular medidas específicas destinadas aos sectores económicos máis afectados polo parón da actividade. A maiores, aínda que non formen parte do texto do plan, o BNG e outros grupos propuxemos outras medidas que tamén foron aceptadas, como o mantemento, pese a suspensión de actividades na primeira fase do estado de alarma, de todos os contratos para evitaren que empresas prestatarias de servizos ao Concello recurresen a ERTE e garantir deste xeito o mantemento do emprego, ou favorecer a liquidez axilizando as contratacións e o pago a provedores ou axilizar tamén a firma de convenios nominativos con entidades e a convocatoria de subvencións en concurrencia competitiva, adiantando a maior parte do seu monto total. Aínda que todas as medidas incluídas no plan parecenos importantes, e sen ánimo de establecer xerarquías entre elas, parecenos moi positivo o reforzo ao programa Bolsa de Vivendas en Aluguer, que as medidas destinadas a axudar o pequeno comercio se sume a activación dunha bolsa de locais comerciais en réxime de aluguer e que, ademais de crear o bono 10 e o bono 5 para incentivar o consumo no comercio e na hostelería local, tamén se crea o bono cultural para incentivar o consumo de cultura. O acceso á cultura é un dereito e é tamén un componente básico do benestar, pero a cultura é tamén un sector económico moi importante, que sufriu como que máis o parón da actividade provocado pola pandemia. Por iso, consideramos fundamental axudalo con medidas de estímulo e asegurar tamén que o investimento en cultura previsto nos orzamentos de 2020 se execute na súa integridade,
aínda que haxa que reprogramar actividades e reasignar partidas. Como comentei o venres, hai quen di que hai que facer das crises unha oportunidade. E como dixen tamén daquela, eu non gosto dese eslogan. Paréceme frívolo falar de oportunidade cando a crise sanitaria provocou tantas vítimas e hai tantas persoas pasando dificultades. Pero sí creo que esta crise nos deixa moitas ensinanzas. A destrucción dos ecosistemas fainos máis vulneráveis á infección por virus de orixe animal. Polo tanto, unha ensinanza desta crise é que a esperanza de futuro pasa pola defensa do territorio e do medio ambiente. Frente aos que aborrecen do público, que hoxe esteamos debatindo este plan, é unha demostración de que só a intervención pública pode evitar que esta situación desemboque nun grave fundimento económico e social. Cando unha consecuencia colateral desta crise é que hai industrias que anuncian o seu peche, industrias das que dependen centos de postos de traballo e que recibiron inxentes cantidades de axuda pública. Outra ensinanza é que o sector público debe de ter participación directa en sectores estratégicos da nosa economía. Nun país no que boa parte dos seus investigadores teñen que emigrar, unha ensinanza desta crise é a importancia de apostar pola investigación. Tras anos de recortes na sanidade ou de políticas que confiaron a atención aos maiores en empresas con ánimos de lucro, outra ensinanza é que a saúde e os cuidados deben estar no centro das políticas e, por iso, a importancia de contar con servizos públicos ben dimensionados. Durante as semanas de confinamento, todos nos dimos conta da importancia do abastecemento alimentario ou de que non podíamos depender doutros países para acceder a produtos básicos para defendernos da pandemia. Por iso, outra ensinanza é a importancia de ter unha base productiva propia e de apostar por unha economía de proximidade. Por unha economía coas raíces na terra, baseada no aproveitamento e posta en valor das nosas potencialidades e recursos. E a Coruña é unha cidade con unhas enormes potencialidades e recursos que agora, máis que nunca, compre mobilizar. Esta crise debe facernos repensar que modelo de futuro queremos para a Coruña e para a súa comarca. Por iso, saudamos tamén que no plan se contemple crear o Consello Económico e Social para deseñar, en diálogo con outras administracións e os axentes sociais, o futuro económico desta comarca. Pero non quero rematar sen facer tamén hoxe varias apelacións. A Coruña está chea de cartaces publicitarios do Concello anunciando unha serie de medidas para vencer o COVID. Medidas que até a hoxe eran só ideas, sen concreción, nin dotación orzamentaria, por moito que non neguemos a implicación desde o primeiro día dos membros do Goberno municipal e do conxunto da corporación e, en particular, dos servizos sociais do Concello, aos que queremos expresar o noso recoñecemento. Nesa campaña fálase incluso dun plan de contratación de máis de 500 millóns de euros para facer fronte á crise do COVID, cando, como dixemos no pleno ordinario do mes pasado, ese plan simplemente é un compendio de todos os contratos que está previsto licitar e adxudicar neste ano e nos anos vindeiros, todos eles previsións anteriores a esta crise. Por iso, ao Goberno municipal pedimos feitos e non propaganda. E, por tanto, a máxima dilixencia para vehiculizar este plan. Non abonda con orzamentar, hai que xestionar e executar. E pedimos tamén flexibilidade. Aínda non coñecemos a dimensión real da crise social e económica. Os orzamentos teñen que ser unha ferramenta flexível, capaz de adaptarse ás necesidades que dite a evolución da situación, e se é necesario suscribir unha operación de crédito para atender estas necesidades, fagámolo tamén. E ao Goberno galego e outras administracións pedímoslle simplemente que exerzan, que asuman e exerzan as súas responsabilidades. No plan hai medidas para o comercio e a cultura, para favorecer o acceso á vivenda, axudas a PMs e autónomos, medidas para o mantemento do emprego e incentivar a contratación, pero en todas estas materias as competencias están residenciadas sobre todo na Xunta de Galiza.
E as medidas impulsadas dentro do Concello non poden servir de pretexto, como xa dixemos o pasado venres, para xustificar a inacción doutras administracións. Mais, en calquera caso, quero rematar como comecei, saudando que os distintos grupos fósemos capaces de chegar a este acordo. Quero tamén destacar o extraordinario traballo que fixeron os técnicos da área económica e o conxunto dos funcionarios municipais e reiteramos o voto favorável do BNG. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Moi bons días a todas as persoas que van seguindo este pleno, ben presencialmente, dende o salón, ben telemáticamente, acorde cos tempos que temos. Quería, en primeiro lugar, dedicarlle unhas palabras de despedida e de agradecemento a Carme Villar, asesora do Grupo Municipal e peza clave durante o goberno de Xulio Ferreiro, dende a Consellería de Xustiza Social, que inicia unha nova andaina profesional e que nos deixa sen un valor básico dende o seu traballo. Quero que Carmen marche moi orgullosa do traballo realizado. Nos o estamos na aprobación, por exemplo, da renda social municipal, na descentralización dos servicios sociais polos barrios, na gratuidade das escolas infantís e tantas e outras medidas destinadas a traer unha maior xustiza social a esta cidade. Estamos moi orgullosas, emocionadas incluso, e desexamos o mellor, Carmen. E despois desta noticia triste, pois unha boa, porque nos chega a noticia tamén de que se arquiva definitivamente a demanda contra Claudia Delso, na causa iniciada pola xestión do cárcere, e que ven a confirmar o que dixemos en todo momento. En primeiro lugar, que Claudia era inocente, e en segundo lugar, que na Marea Atlántica non roubamos. E a decisión xudicial que se nos achega hoxe pois ven a confirmar que efectivamente en todo momento foi así e que era unha causa política máis que xurídica abordada dende o noso punto de vista inxustamente. E dito isto, paso á defensa do asunto. Entendo que despois da intervención do voceiro socialista de 14 minutos podemos ser un poquinho máis flexibles cos turnos de intervención. En todo caso, tentarei ser breve. Hoxe cumplense 79 días dende a declaración do estado de alarma, máis de 2 meses e medio de crise sanitaria que se levou máis de case 30.000 vidas. 79 días de confinamento para deter o virus dende as nosas casas. 79 días de peche de negocios, días de destrucción de emprego, de reducción drástica dos ingresos en moitos fogares. 79 días tamén de solidaridade veciñal, chegando dende as redes de barrio onde a administración, con moito esforzo, pero desbordada, non era capaz de chegar. Veciños e veciñas repartindo alimentos, máscaras e acollendo a persoas nas súas casas. Xa en abril, hai mes e medio, Barcelona aprobaba un paquete de 25 millóns de euros de axuda a autónomos, PEMES, comercio local e hostalería. Hai alrededor de 10 días presentaba o segundo plan de impulso para o sector cultural e exixía ao Estado un pacto polo dereito á vivenda. Outra cidade do cambio, Cádiz, conseguiu poñer a disposición pisos turísticos como aloxamentos de emerxencia. A empresa municipal de vivenda presta asesoría xurídica á cidadanía sobre as moratorias hipotecarias. Tamén lanzou a campaña Radares para impulsar redes veciñais solidarias. Non como aquí, que parece que molestan porque, en realidade, todo vai ben. Mesmo cidades gobernadas polo seu partido, señora Rei, son máis áxiles que a Coruña. Por exemplo, Lugo lanzou o Plan Reanima a poucos días de declararse o estado de alarma. A estas alturas xa convocaron as bases, pecharon o prazo de solicitude e tramitan os expedientes para axudar a conciliación e o mantemento do emprego. Dende o 29 de abril, o mesmo Concello, Lugo, xestiona directamente os bonos de apoio ao comercio local a través dunha plataforma digital. Neste caso, como en tantos outros, o tamaño dos concellos non é relevante. Sada e Arteixo xa aprobaron no plenos telemáticos, por certo, as axudas a autónomos e PEMES. Seguimos agardando, por suposto, polos plans da Xunta, que malia os seus mítings diarios na televisión pública, a de todos e de todas, está agardando a proximidade das eleccións para prodigarnos coa súa habitual choiva de anuncios que logo deixa sen cumprir, e para mostra un botón. Nestes días se anuncian as obras do CHUAC que levan pendentes dende 2010. Na rolda de prensa do venres, o señor Laje presumía de que a cidade era pioneira en abordar un plan de impulso. En que somos pioneiros, nos preguntamos nós, señora Rei?
Únicamente, en todo caso, en pisar o turbo da maquinaria propagandística. Levamos semanas vendo como se publicita con enorme desembolso económico un plan de reactivación antes de presentarlo a quen o ten que aprobar, que é esta corporación. O Goberno local precisou 79 días para cerciorarse de que había que reforzar a atención social, apoiar a hostalería, o comercio e as PEMES. Canto van tardar en publicar as bases e tramitar os expedientes? Teña cuidado, señora Rei, porque na súa ofensiva publicitaria pode estar despertando unas expectativas que sexan difíciles de cumplir en tempo e en forma. A Marea Atlántica, efectivamente, votará a favor deste modificativo, en primeiro lugar, porque non queremos ser, en ningún caso, responsables do retraso deste Goberno. Teñen todo, absolutamente todo, por facer, con ausencias clamorosas ao longo destes 79 días de pandemia, como as Consellerías de Emprego e a Consellería de Cultura. A Marea Atlántica leva 2 meses e medio presentando propostas na Xunta de Voceiros para deseñar un plan de choque social que evite que saiamos desta crise como saímos da de 2008, precarizadas, empobrecidas e cunha intolerable e crecente desigualdade entre pobres e ricos. E hai que poñelo con todas as letras. Dentro das medidas que se recollen no modificativo se inclúen efectivamente algunhas das presentadas pola Marea Atlántica, que foron máis de 100. O reforzo dos servizos sociais cunha maior dotación á renda social e ás axudas de emerxencia, acompañado dun incremento de persoal, porque non nos podemos permitir nestas circunstancias atascos administrativos. O incremento de fondos para a canguraxe, aínda que desgraciadamente se esquecen outras vías necesarias para facilitar a conciliación. O apoio ao sector cultural e, concretamente, entre outras medidas, as bolsas para a creación, residencias artísticas e as colaboracións entre a cultura e outros sectores afectados, hostalería, comercio, mundo empresarial. Pero, en total, non hai incremento do apoio á cultura, senón que hai recortes, e o interventor advirte de 700.000 euros de descuberto no INCE. A creación dunha oficina de atención cidadá para centralizar a xestión de todas as medidas deste plan de reactivación. Parcialmente se recollen os incentivos autónomos PEMES e micropemes e se inclúen tamén axudas ao pago de alugueres comerciais e a creación dunha bolsa municipal de baixos para próximamente. Tamén se recollen medidas, en que me gustaría pararme porque foron deturpadas dende a súa versión original, como é a distribución de bonos de compra para o comercio local, unha proposta coa que a Marea Atlántica pretendía aunar o incentivo ao comercio de proximidade co gasto social de apoio ás rendas máis baixas, algo que se transforma en 2 convenios de 1.300.000 euros a 2 entidades e desaparece completamente esa visión redistributiva da riqueza, que nos parece moi importante. Por outra banda, o modificativo reforza a Bolsa Municipal de Vivenda en aluguer, unha medida recollida nos acordos de investidura entre o PSOE e a Marea Atlántica dende hai xa máis dun ano e que non moveu ningún só papel de sitio. É unha medida que quedou preparada as bases redactadas dende o goberno de Xulio Ferreiro e a verdade é que está paralizada. E esa é a única aposta que se fai dende este goberno local pola vivenda. Non se inclúe ningunha máis das outras iniciativas que presentamos, como foi a condonación dos alugueres sociais municipais, o asesoramento legal vía EMUSA, as negociacións para incorporar vivendas turísticas ao aluguer social, nin as axudas a quen se está a endevedar para poder pagar o aluguer, nin a adquisición de vivenda para aluguer público facilitado polo Plan Estatal, etc., etc., etc. Tamén se perde a oportunidade de facilitar o tránsito a unha vivenda de persoas sen fogar. Dentro do albergue de Riazor, no que se investiu efectivamente tantísimo esforzo e de resultados tan bons, pero se desaproveita esta oportunidade, por exemplo, de utilizar programas como Housing First e outras moitas persoas usuarias terán que voltar á rúa. Porque todo isto acontece co Centro Aveiro de Baixa Exixencia pechado dende novembro e sen maiores alternativas que os albergues xestionados por entidades benéficas cos límites que todas e todas coñecemos. As súas políticas de vivenda son insuficientes, máis alá do xa anunciado retorno do ladrillo. Rematarán vendo, como anticipamos xa en moitas ocasións, o grave problema habitacional que se xera nos vindeiros meses en canto se reanuden dos desafiuzamentos e en canto os fogares das rendas máis baixas non podan asumir o endebedamento resultante de non poder pagar o aluguer. Polo demais,
Parecenos unha mágoa que o Goberno non teña claras as prioridades da xente e persevere en manter as súas partidas en gasto absolutamente prescindible, como pode ser ese gasto en publicidade que se duplica ata 1 millón de euros, máis o que se introduce neste modificativo, ou o gasto dese convenio irregular coa Deputación que foi contestado de maneira unánime por toda a oposición aquí no Salón de Plenos. Con isto teríamos mínimo 1,6 millóns de euros máis para rescate social. O plan de reactivación que hoxe se presenta non se pode chamar plan de choque e moito menos social. É máis un paquete de medidas, agardo que o primeiro paquete de medidas positivas, na meirande parte dos casos, pero faltas de ambición, audacia e compromiso social. Votaremos a favor por unha segunda razón que é evidente. Mellor este plan que ningún plan. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Buenos días a los compañeros de corporación, a los medios de comunicación, a los funcionarios municipales, a quienes quiero agradecer especialmente su trabajo para que hoy podamos aprobar este plan y a quienes nos acompañan por streaming. Lo decíamos en el anterior pleno y yo no me cansaré de repetirlo. Situaciones extraordinarias requieren medidas extraordinarias y corporaciones valientes. Yo creo que hoy, aunque vamos un poco tarde, podemos estar orgullosos de haber alcanzado un acuerdo que beneficiará a miles de coruñeses. Estamos viviendo un momento muy complicado, especialmente para las familias que han perdido algún familiar como consecuencia del COVID-19, pero también para muchas otras que viven con angustia la crisis económica. Muchos coruñeses que han tenido que cerrar sus negocios y no saben si van a poder volver a abrir, otros que están acogidos a ERTEs que ni cobraron y muchos que no saben cuándo van a volver a trabajar. Por eso creemos que es urgente aprobar este plan de choque social y de reactivación económica y ponerlo en marcha cuanto antes, porque también es urgente aprobar las bases de cada programa y acertar y, por supuesto, ejecutarlos. Por eso no entendemos cómo algún grupo municipal sigue instalado en la crítica, y me refiero a la Marea Atlántica, que pretendía excluir al Partido Popular de este pacto, que no es capaz de escuchar el llamamiento a la unidad que nos piden nuestros vecinos. Los que nos han votado y también los que no, señora García. Aquí estamos para trabajar todos y remar todos en la misma dirección. Un plan de rescate social y de reactivación económica no es un tema ideológico. Eso es lo que querría la Marea, imponer su ideología al resto de la corporación. Desde que se decretó el estado de alarma, el Partido Popular tendió la mano al Gobierno local el primer día y la ha mantenido tendida, solicitando como primera medida la creación de una comisión de seguimiento con todos los grupos municipales para estar informados y para ayudar en todo lo que necesitase el Gobierno municipal, y así se articuló a través de la comisión de portavoces. También pusimos en conocimiento de todos los grupos las propuestas recibidas de diversos colectivos, es decir, nos remangamos desde el primer día para agilizar un acuerdo social y económico y pusimos ladrillos para construir puentes. Muchas de las propuestas que hemos planteado están relacionadas con el empleo, porque es la mejor política social y porque ya no iba bien en Coruña antes de la pandemia. En una ciudad donde 20.000 trabajadores están afectados por ERTEs, de los que muchos aún no han cobrado la prestación, urge concretar acciones municipales de apoyo destinadas principalmente a mantener el empleo, reactivar la economía, dinamizar el comercio y la hostelería en una ciudad donde el sector servicios supone el 85% del empleo. Muchos negocios están valorando no volver a abrir y necesitan un respirador. Hemos hablado con representantes de todos los sectores y con muchos ciudadanos que acudieron a nosotros porque se encontraban en una situación límite. Fruto de este trabajo han sido las más de 100 medidas sociales y de reactivación que presentamos en la Comisión de Portavoces. Solicitamos que también que a través de la Comisión de Hacienda se articulase un modificativo urgente. Tengo que decir que se ha trabajado mucho por parte de todos los grupos y como miembro de la Comisión de Hacienda quiero agradecer la actitud dialogante y la voluntad de llegar a acuerdos sin líneas rojas y con más coincidencias que desencuentros. Fruto de este trabajo es el plan que hoy traemos a pleno para su aprobación. Entre las medidas de carácter social que hemos propuesto, varias ya se han puesto en marcha o están en este plan que aprobamos, como más ayudas para la conciliación en familias con menores, un programa de acompañamiento de personas mayores, incrementar la partida de emergencia social para ayudar a las personas que vean alterada su situación económica y queden en situación de riesgo de exclusión social, la puesta en marcha de un servicio telefónico de ayuda para personas que lo necesiten en esta situación, durante esta situación,
un plan de emergencia para personas sin hogar, aumentar el número de horas de la ayuda a domicilio, etc. En las medidas de carácter económico se han incluido varias que ya se han puesto en marcha o están en este plan, como ayudas para autónomos y pymes que vean disminuida de modo significativa o paralizada su actividad, abono de cuotas de seguridad social de autónomos, modificación del calendario fiscal, mantener todos los contratos municipales para garantizar el empleo y evitar ERTEs, agilizar el pago de facturas y convenios atrasados y la firma de convenios y subvenciones de 2020 antes del 30 de junio, exención del pago de tasas a hosteleros y comerciantes, ampliación del espacio para terrazas, ayudas para equipos de protección y adaptación de locales de hostelería y comercio a la nueva realidad del COVID-19, etc. Y para poner en marcha todo esto también solicitamos la creación de una oficina de coordinación de medidas y refuerzo del personal de bienestar y del área económica para agilizar su tramitación. También están incluidas en la propuesta de hoy y también hubo consenso en ello. Nos gustaría que se hubiesen incluido también otras, pero creemos que debe aprobarse un plan de manera urgente y con el consenso de todos los grupos. Hemos priorizado las medidas en las que coincidíamos los grupos y que consideramos que son prioritarias. Nos gustaría también que se hubiese aprobado antes, teniendo en cuenta la situación en la que se encuentran los autónomos y las pymes y muchos trabajadores por cuenta ajena, pero no es momento de quejarse, sino de ser ágiles y de acertar. Nos gustaría también haber dispuesto de más fondos, reduciendo gastos en externalizaciones, publicidad, en fiestas que no se van a realizar o que ya no se han realizado pues porque no ha podido ser por el estado de alarma, teniendo en cuenta que además el INCE cuenta con un remanente de más de 600.000 euros, según la liquidación de 2019, y no haber tenido que destinar 12 millones de euros del superávit a pagar sentencias judiciales heredadas del antiguo testamento socialista. Pero entendimos que este era y es tiempo de sumar, de negociar, de consensuar, como hemos intentado desde el primer minuto de mandato, y no de restar, de ser sectarios o de imponer, como han tratado otros, pretendiendo excluir a nuestro grupo de las negociaciones. Los coruñeses no entenderían que ahora no hubiese acuerdo. Creo sinceramente que hemos acertado y quiero agradecer personalmente al señor Laje, con quien he mantenido varias reuniones en esta negociación, igual que representantes de los demás grupos, su voluntad conciliadora, sin aceptar chantajes ni sectarismos. Solo espero que esta actitud se mantenga. Ahora queda todavía mucho trabajo por hacer, porque hoy damos el primer paso, que es aprobar el crédito, habilitar los fondos para el plan y toca a partir de mañana elaborar las bases de cada uno de los programas y ejecutarlos. Para ello, a propuesta también de nuestro grupo, trabajaremos desde la Comisión de Hacienda, que hará además el seguimiento del plan, de su funcionamiento y ejecución. Nos tienen a su disposición. Esperamos también que, si es necesario más dinero para reforzar estas iniciativas u otras nuevas, se pueda llevar a cabo otro modificativo cuando se vaya concretando la ejecución del presupuesto general. El Gobierno municipal siempre nos encontrará si es por el bien de la ciudad. Quisimos aportar desde el principio de mandato, pero se nos excluyó, como vimos, con el presupuesto y con las ordenanzas fiscales. Ahora nuestras propuestas han sido escuchadas y creo que ha sido bueno para todos, en especial para los coruñeses, que es a quien nos debemos. Este es el camino, el del diálogo y el del acuerdo. Nosotros así lo entendemos. Quiero terminar esta primera intervención con un par de apuntes que ya se han mencionado por parte de la señora Martínez, pero que también quiero recordar, que son relativos al informe del interventor. Apunta a que en el INCE hay que hacer un ajuste en el presupuesto. Señala que hay en vigor un plan económico financiero que preveía el cumplimiento de la regla de gasto en 2019 y que se volvió a incumplir por segundo año consecutivo, el anterior de la marea atlántica, y que hay que adoptar medidas. Es importante instar al Gobierno, como ya se ha hecho, pero el Partido Socialista, que tiene hilo directo, pues que se flexibilice la regla de gasto en un momento tan complicado como el actual. Destaca también que el punto 7º del acuerdo que vamos a aprobar adopta la aplicación de la ordenanza de subvenciones del área de bienestar, que está prevista para actividades de servicios sociales, cultura y deportes, y se va a dedicar ayudas, se va a acoger a ella ayudas para empleo, comercio y hostelería que no están previstas. Proponemos una modificación ampliando el objeto de esta ordenanza, en tanto no se tramita una ordenanza general de subvenciones.
Habla de competencias impropias, pero como también dice, estas ya se vienen desarrollando desde hace años y yo creo que están amparadas en el decreto de la Xunta. En todo caso, como ya hemos anunciado y porque no puede ser de otra forma, vamos a votar a favor de un plan que es fruto del consenso y que hay que poner en marcha cuanto antes. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Por parte do Grupo Socialista, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, gracias porque, ao final, un ano despois de que nos atopáramos aquí neste pleno da corporación, pois tamén se vai vendo quen é capaz de recoñecer as tarefas comuns e conxuntas e a quen lle costa máis. E, desde logo, nunca deixarei de recoñecerlle a súa capacidade de ter unha visión non só positiva, sino de ser constructiva. É dicir, desde logo, estamos diante daquilo que a todos nos gustaría que pasara a cotío e que non pasa moitas veces. Poñer por diante os intereses xerais por diante de calquera outro interés que non sexa o que ten que defender un representante aos cidadáns. Señor Jorquera, efectivamente, vostede, como tamén apuntou a señora Martínez, pois puxolle voz a algo que penso que é un espírito compartido por parte de todos, non? Pero compartido que é demostrado empíricamente. É dicir, vostede dixo que non iba a sacar peito nin fachandear daquelas propostas que fixera o BNG. Pero voulle decir eu, vostede fixo moitas propostas e, ao igual que fixeron os outros grupos políticos, teñen un alto grau de coincidencia. Concretamente, un 85% das propostas que compoñen o Plan de Reactivación Económica e Social son comuns aos grupos políticos da corporación, incluso aqueles que teñen posicións antagónicas. O que pasa é que vostede, señor Jorquera, pois, dende o espírito crítico que o ten e que vostede é a oposición, é capaz de recoñecelo e de non intentar quitar tallada partidaria e, polo tanto, a min só me cabe recoñecer esa forma de facer política que eu penso que é valorada polos cidadáns, aínda que formemos parte de organizacións diferentes, aínda que vostede formule as críticas que considere e as que quedan por vir. Efectivamente, ninguén pode decir que o plan sexa propio ou que as medidas sexan só de un grupo ou que haxa unha soa medida que sexa de alguén. As medidas, as propostas, os acertos que teña este plan son compartidos. Sí, señor Jorquera, socializamos algo porque o compartimos, efectivamente, porque nun tempo absolutamente excepcional se puxo por diante o interese xeral. Efectivamente, se tomaron moitas medidas, como vostede dixo, non dende o 16 de marzo, senón dende a semana anterior. Adoptouse incluso o propio decreto de emerxencia antes de que existira o estado de alarma. Firmouno a señora alcaldesa, que se chama Inés Rei, señora Rei, pero que é a alcaldesa deste concello. E firmouno 4 días antes de que entrara en vigor o estado de alarma. Vostede é normal que ten que formular críticas, todas as que considere. Eu teño que aclararlle que toda a información a que vostede accede, información institucional, moita dela correspóndese con programas de servicios sociais. Programas como Acompáñote, programas que teñen que ver coas bolsas comedor, programas como que teñen que ver co propio dispositivo de Riazor, todos eles, efectivamente, foron publicitados e informouse á poboación. Campaña de Ninguén Atrás, pensando en axudarlle a aquelas familias que teñen máis problemas para poder acceder a recursos didácticos,
efectivamente. E tamén o plan anual de contratación, señor Jorquera. Fíxese vostede que podía terse feito en 2018, pero non é que estuéramos esperando un mes, é que pudo facerse no 2019, pero tampouco. Casualmente faise no ano 2020 e é unha obriga legal convertir o ordinario en extraordinario. Bueno, non o sei. Non sei se hai que parafrasear ou volver a campaña electoral. Desde logo, creo que hai que mirar cara adiante. Solo yo aclaro para que o saiba. É unha obriga legal. Tamén o era no 19 e no 18. O que pasa é que daquela, pois sendo unha obriga legal, nin existía nin se publicitaba. E neste caso, sí, dáse conta informativamente. Pero máis alá diso, eu teño que poñer de manifesto que a capacidade de diálogo tornouse, como vostede ben decía, nos últimos tempos, nunha especie en vías de extinción na política. E a capacidade de diálogo ten que facerse como se fixo neste Concello, sin poñer barreiras, sin poñer cordóns sanitarios, como levamos facendo dende que chegamos ao goberno municipal, señor Jorquera, porque vai alá un ano. En este ano, aos que tanto lle gusta facer comparacións, a min gustaríame tamén que se fora capaz de recoñecer que a man estuvo sempre tendida aos grupos municipais e cometeríamos erros, que os cometemos, sen dúbida ninguna, pero temos unha vocación e unha vontade, sabendo que, ademais, somos un goberno en minoría, de escoitar e de acordar, aínda que seamos forzas políticas diferentes. Por iso é necesario facer un recoñecemento explícito a todos os grupos, a todos, sen dúbida ninguna, o que vostede representa, o que representa a señora García, o que representa a señora Gallego, a propia señora Martínez, porque, ao final, cando decimos que o que estamos a vivir nos últimos meses en España é algo pouco desexable, tamén podemos decir que o que sucede na cidade da Coruña é bastante desexable. E iso non impide que cada quen faga as súas críticas, faga as súas propostas. Non se persigue que ninguén estea anestesiado, o que se persigue é que o clima sexa respirable e que sexamos capaces de entendernos, pensando que nunca está xustificado a bronca permanente. Eu, señora García, quero agradecerlle ao Grupo da Marea todos os acordos aos que temos chegado. Quero agradecerlle unha vez máis que foran capaces de apoiar a este goberno e agardo que sexan capaces de apoiar a este goberno moitas máis veces, pero, sobre todo, que pensen no interese xeral da cidadanía. Non podo deixar de decirlle que ás veces teño a sensación de que neste pleno da corporación, neste salón de sesións, parece que sempre están cabreados. Hoxe é un día para que sexamos capaces de poñer en común, para que sexamos capaces de felicitarnos. Non pasa nada por felicitarnos un día. Tamén o PP, permítame a brincadeira, señora Gallego, tamén o PP pode acertar algunha vez. Tamén pode acertar algunha vez. Non fai falta estar cabreados todos os días, señora García. Se pode acertar e se pode acordar, porque, ao final, son veciños e veciñas. Non entendo esa permanente manifestación de cabreo. E xa lle digo que lle recoñezo e que lle agradezco a súa paciencia, o seu apoio, os acordos aos que temos chegado, o que non impide que manifesten puntos de vista completamente diferentes, pero, desde logo, creo que temos que quedarnos con algo positivo. Combatir a desafección dos cidadáns tamén é acordar, é ceder, é poñerse de acordo, é ser capaces de establecer puntos en común. E hoxe aquí estamos facendo un punto en común. Mais ben, a súa intervención, señora García, sonou pouco menos que votaban por non aparecer facendo o contrario, porque parecía que non puxera en valor o que vostede mesma acordou. Sean capaces de non cabrearse, aínda que sea por un só día. Porque, fíxese vostede, se eu me puxera a facer un análisis
dos retrasos ou do que fixo cada quen. Só lle vou a dar 2 datos. Dende o mes de novembro que fixemos unha reforma en profundidade do servicio de contratación, este Concello está cumplindo, van 5 meses, o período medio de pago a proveedores por debaixo de 30 días. Eso non é propaganda, eso son feitos. A cidade da Coruña, xunto con Lugo e Ferrol, son as 3 cidades galegas no primeiro trimestre do ano que máis licitaron. Son feitos, non é propaganda. Seguro que facemos cousas mal, non teño dúbida. Seguro que cometemos erros. Pero non fai falta estar cabreados sempre. Hoxe é un día tamén para que seamos capaces de poñer de manifesto que nos puxemos de acordo, que nos une moito máis do que nos separa. E é que nos une moito máis do que nos separa, porque estamos nunha situación absolutamente excepcional. E excepcional é porque en 100 anos non houve unha pandemia destas características. Polo tanto, pensemos que nós somos unha parte. Hai moitas máis administracións que tamén teñen que facer a súa tarefa. Deixo para a seguinte intervención, porque non quero facelo de forma apurada, o recoñecemento explícito tamén ao grupo da oposición, a quen é a alternativa natural ao goberno socialista, que é o Partido Popular. E, señora Gallego, agradezo, sen dúbida ninguna, agradezo as súas palabras, pero gustaríame entrar en profundidade cando me toque no seguinte turno. Gracias. Moitas grazas, señor Laje. Último turno de 5 minutos por Ciudadanos, señora Martínez. Bueno, serei un pouco repetitiva en canto ao plan, pero, bueno, como non o dixen antes, o plan recolle case todas as aportacións que propuxemos, tamén desde este grupo, baseadas no que se transmitía desde a rúa. Moitas das medidas coinciden, ademais, coas aportadas por diferentes colectivos e asociacións desta cidade, o que lle dá aínda máis solvencia a este presco. O importante agora é a súa posta en marcha inmediata e a súa continua revisión. Todas estas axudas irán evolucionando a medida que vayan chegando a todos os que as necesiten e debemos estar atentos a que realmente funcionen. Por iso parecenos fundamental esa idea falada da constitución do Consello Económico e Social e tamén imprescindible a oficina Presco para axilizar todos os trámites para resolver calquera dúbida e que ademais creará emprego. Non podemos, non debemos defraudar as expectativas xeradas con este plan nos máis afectados que recibiron a nova do consenso e do plan con moi boas palabras e moi agradecidos por este acordo e tamén polo consenso entre todos os grupos políticos. Gustaríame destacar dentro da parte social, ademais do respaldo absoluto a que entidades de recoñecido prestixio e con plenas garantías reciban a axuda económica para axudar nesta tarefa, destacamos ademais ese aumento nas axudas á conciliación. Unha conciliación que se fixo moito máis dura durante o confinamento co teletraballo. Levamos anos falando do teletraballo e chegou da forma máis inesperada da que nos podíamos agardar. Pero a verdade é que chegou. Xa comprobamos nestes meses que a conciliación foi un dos maiores retos aos que nos enfrontamos. Se conciliar antes non era fácil, agora foi prácticamente, en algúns casos, unha misión imposible. Moitos tiveron que ser pais, profesores, traballadores, todo ao mesmo tempo, tamén ao cargo de persoas maiores e de persoas dependentes. Por iso parecenos tan importante as axudas para a canguraxe e para a atención a maiores. En canto ás liñas estructuradas dentro das medidas económicas dirixidas aos colectivos afectados polo cese de actividade económica, os autónomos, micropemes, comercio, hostalería e industria cultural, agardamos que sexan todo efectivas que necesitan os afectados. En calquera caso, como dicía, de nós depende estar atentos a como se vai desenvolvendo esta incerta situación e seren capaces de reaccionar para adaptarnos ás necesidades. Dende o principio da pandemia tomáronse as primeiras medidas como o novo calendario fiscal en relación aos prazos de pagamento, o control dos empregos que xeneran as concesións municipais e o facilitamento das prazas de aparcamento, a suspensión da hora. Este plan culmina de maneira moito máis ambiciosa, cubrindo as necesidades sociais, estimulando con bonos e promocións ao comercio e á hostelería, con axudas dirixidas a amortiguar os pagos das cuotas da Seguridade Social aos autónomos que tan inxustamente aboaron a toda agora, axudas para os alquileres que xa se viron forzados a ter os seus negocios pechados sen xerar ningún tipo de ingreso,
axudas para adaptar os seus establecementos ás novas medidas de distanciamento entre os clientes, axudas para os xuros xerados por verse obrigados a pedir créditos, axudas á evolución tecnolóxica, sin ter que prescindir da calor que sempre terán as nosas tendas tradicionais, axudas en formación para que eles sexan os seus mellores técnicos para sí mesmos e adquirir a destreza necesaria para ser autosuficientes e axudas para que lles resulte máis doado contratar e así crear emprego na cidade. Ademais, tamén hai cartos para modernizar tecnolóxicamente o Concello que facilitará os pesados trámites aos cidadáns e aos empresarios que teñen que empregar ata o último minuto do seu valioso tempo en traballar para crecer, non para andar con papéis de aquí para lá. Se eles medran, os coruñeses e a cidade tamén todo vai da man. Non olvidamos facilitarlles material de prevención, nin tampouco axilizar as licenzas de obras e, por suposto, a importancia do impulso á inversión a través da contratación pública, sobre todo en obras e equipamentos, rehabilitación e melloras dos espazos públicos. Todos xuntos temos que traballar para sair desta. É a nosa responsabilidade, é a nosa cidade. Nas situacións complicadas hai dous tipos de persoas, as que xeneran ideas e accións conxuntas para leválas adiante e as que non. A marxe de ideoloxías, se non se pode axudar, mellor que non se moleste. Sexamos un exemplo de moderación e de execución. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Adiquei ao final da miña primeira intervención, da nosa primeira intervención, a lembrar que moitas das actuacións que se abordan neste plan afectan a competencias autonómicas, son competencias residenciadas na Xunta de Galiza. A propia señora Mónica Martínez, na súa primeira intervención, lembrou as advertencias de que son competencias impropias, por moito que nunha situación catastrófica este xustificado asumir esas competencias impropias, e por ese motivo apelaba que este plan non pode servir para suplir a inacción de outras administracións. Permítanme que ilustre un poquinho todo isto. Hai unha semana o presidente da Xunta anunciou a bombo e platillo que ia espolear a reactivación económica. E que medidas anunciou? Axudas para renovar electrodomésticos e equipos de domótica, actuacións para dispor de 50 vivendas novas e 2,8 millóns de euros de axudas sociais para as persoas máis vulneráveis. Reparen, un goberno dun país de 2.700.000 habitantes, ante que está caendo, anuncia 50 vivendas novas. 50. Non 5.000 nin 50.000. E 2,8 millóns de euros de axudas sociais para as persoas máis vulnerables. 2,8, non 28. E como chegan as eleccións, e con elas os Reis Magos vanse aproximando, o pasado venres anunciou un novo paquete de medidas por 35 millóns de euros. Pero todas as medidas anunciadas, en total, nin siquiera chegan aos 100 millóns de euros. Nun goberno da Xunta de Galiza que xestiona un orzamento que supera os 10.000 millóns de euros, e iso, pese a que moitas das actuacións anunciadas xa estaban contempladas nos actuais orzamentos da Xunta de Galiza e agora se anuncian como grandes medidas para facer fronte á crise. Até o punto de que Galiza, xunto con Aragón, é a única comunidade autónoma que non destina aos autónomos e PEMES axudas directas a fondo perdido, e mentras iso acontece, destinan 8 millóns de euros de axudas ás empresas en ERTE, iso sí, coa condición de que dean emprego a máis de 300 traballadores. É dicir, nun país onde o seu tecido económico se basea en microempresas, excluindo a todas as pequenas, a todas as medianas empresas e a todas as microempresas. Pois miren, o Concello da Coruña, tendo moitas menos competencias, gobernando para un universo de poboación moi inferior e tendo moito menos orzamento, vai aprobar un plan moito máis ambicioso do anunciado até agora pola Xunta de Galiza. Por eso reiteramos a nosa petición á Xunta de Galiza. É unha petición ben sinxela, facemos xa o actual goberno galego e faremos xa o goberno que resulte das vindeiras eleccións. Que exerza, que goberne. Gobernar non é simplemente exercer de comentarista, criticar o mal que o fai o goberno central, recomendar a outras administracións o que ten que facer. Gobernar é asumir as responsabilidades. Que en vez de ser un comentarista televisivo, exerza, goberne, asuma as súas responsabilidades porque o Concello ten que complementar, o que non pode facer é suplir. Quero rematar facendo varias observacións a algúns aspectos concretos do plan.
Hai iniciativas como Bono 10, como Bono 5, que se prevé desenvolver a través de entidades colaboradoras. O BNG non se opón, non nega a complexidade que tería estas iniciativas xestionadas de maneira directa. Estas entidades, algúns poden gustarlle máis, outros menos, pero en calquer caso son entidades representativas de ambos sectores, comercio e hostelería, estou falando da FUC e estou falando da Federación Provincial de Hostelería, e creo que todo o goberno debe de establecer marcos de cooperación cos axentes sociais esquecéndose de filias e de fobias. Iso sí, hai dúas cousas que consideramos imprescindibles e quero aproveitar para manifestalas. Primeiro, o Concello ten que tutelar o uso que se fai deses incentivos. Estamos a falar de recursos públicos, polo tanto, de diñeiro de todos os cidadáns, e, polo tanto, é fundamental que eses recursos cumplan co fin ao que están destinados e que se vehiculicen esas iniciativas a través desas entidades colaboradoras. Non pode significar que só se beneficien os comercios ou os establecementos hosteleiros adheridos a esas entidades colaboradoras. Hai moitos comercios, moitos establecementos hosteleiros da Coruña que non están adscritos a esas entidades e teñen que beneficiarse tamén desas axudas. Contémplase tamén unha campaña de promoción do comercio de hostelería local por medio millón de euros. Ben, o BNG tampouco se opón, pero promoción non é autobombo. Promoción non é campañas de marketing para facerse autobombo. Hai moitas maneiras de facer promoción sen recurrir ao autobombo. En este sentido, enlazo con unha cousa que manifestou con Celleiro de Facenda. O BNG está a favor de que haxa un plan anual de contratación. Parecelle moi ben que haxa un plan anual de contratación. Non o criticamos. O que criticamos é que se anuncia, vou moi plantillo, un plan anual de contratación de 500 millóns de euros, de máis de 500 millóns de euros, para facer fronte ao COVID, porque, sinxelamente, non é certo. E queremos que a información ten que ser sempre rigurosa para non caer en autobombos total e absolutamente injustificados. Pero, bueno, en calquer caso, non quero parecer enfadado, como decía o señor concelleiro de Facenda, e non quero rematar este debate cambiando o bo tono con que transcurriu todo o pleno e, polo tanto, quero rematar xa a nosa última intervención reiterando o fundamental. Creo que todos nos podemos felicitar de ter sabido estar á altura das circunstancias e de que poida sair este plan aprobado co apoio da totalidade dos membros da corporación. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Señor Laje, ten vostede boa queixa coa Marea Atlántica. Eu creo que confunde ser críticos, que aviso, seguiremoslo sendo, porque eu creo que é un xeito tamén de indicar camiño do que nós creemos que deberían ser as políticas municipais postas ao servizo das persoas. Confunde ser críticos con estar cabreados. E a verdade é que eso se debe de ver a que vostede non estivo neste salón de plenos durante o mandato pasado, cando un grupo de cabreados permanentemente bloqueaban a cidade, bloqueaban a aprobación dos orzamentos, bloqueaban a aprobación das ordenanzas, bloqueaban toda unha serie de cousas porque, efectivamente, estaban moi cabreados. Eu creo que non debería ter moita queixa. Como xa dixemos no seu momento, a aprobación deste modificativo non está en risco e a Marea Atlántica sempre vai estar do lado da xente e sempre vai antepoñer os intereses da cidadanía, non como facían outros. Entón, imos aprobar este modificativo porque entendemos que a cidadanía non pode agardar máis, pero é tamén de interese da cidadanía que lle chegue a señora Rei un aviso importante. O que está en risco non é o modificativo, senón a alianza progresista que lle deu a investidura e que debe guiar o futuro do mandato. O que menos nos importa na Marea Atlántica é que, efectivamente, se introduciran propostas do arco conservador neste modificativo. Efectivamente, creemos que é unha boa noticia chegar a un acordo entre todas as forzas, como tamén é unha boa noticia que os populares da Coruña se desmarquen da estrategia lamentable que está levando o seu partido en Madrid, que utiliza unha crise sanitaria mundial para derrocar a un goberno que sempre tildou de ilexítimo. Agradecemos que abandonen a vía da destrucción, señora Gallego, e lle lembramos que lle debe disculpas a Claudia Delso e a este pleno pola persecución política que agora o seu partido está levando a cabo en Madrid tamén.
Desgraciadamente, as relacións entre o Goberno local e a Marea Atlántica saen deterioradas deste episodio. A elaboración deste modificativo despois de 2 meses de traballo foi atropelada e intencionadamente opaca, ata niveis delirantes. Se tiñan presa, señor Laje, empezaran antes, como fixeron outras moitas cidades. A rolda de prensa de presentación deste acordo tivo lugar sen que tivéramos acceso ao expediente. Do mesmo xeito, a Comisión de Facenda, encargada de dictaminar o asunto antes de mandalo a pleno, tivo que votar sen poder revisar ningunha das súas máis de 100 páxinas de altas e baixas e información contable. Nos días previos, os envíos de documentación eran a altas horas da madrugada, contraditorios entre eles, etc. Non se nos pode achacar, señor Laje, que non teñamos paciencia e que non teñamos boa vontade. Outra cousa é que se abuse da boa vontade dos grupos da oposición. Si esta vai ser a normalidade que pretenden instaurar, que Dios nos pillen confesados. E aquí, sinceramente, o resto das forzas políticas que se posicionen como mellor lles cadre, pero a Marea Atlántica non ven a este pleno para louvar o traxe do emperador. Unha revisión pormenorizada do expediente, unha vez que xa estaba dictaminado na Comisión de Facenda, evidencia toda unha serie de sorpresas que entendemos como unha enorme deslealdade por intencionadas e das que en ningún caso, e me gustaría insistir aquí, en ningún caso a Marea Atlántica se vai facer responsable. En primeiro lugar, o modificativo incumpre por decisión unilateral do Partido Socialista e sen avisarnos toda unha serie de acordos que facilitaron a aprobación do orzamento en 2020, como poden ser, e me gustaría citalas, as obras de mellora no Centro de Orientación Familiar, o programa Redeiras de Acompañamento de Maiores, que se ve sustituído por convenios con entidades, os orzamentos participativos de expansión de zonas verdes, como os da Avenida do Ferrocarril, a Rúa Oslo, a trituradora de restos de poda, por favor, 4.000 euros, ou sea, 4.000 euros para unha trituradora que é unha das principais demandas dos veciños da periferia, a ampliación do carril bici, por exemplo, o do Elviña, e outros proxectos, 12 proxectos de orzamentos participativos por máis de 1 millón de euros, que son propostas da veciñanza, eu creo que deberían tomalas máis en serio. E unha cuestión, señor Laje, que nos parece grave, sobre a que quero chamar a atención. Entre as baixas para financiar este modificativo se atopan as obras destinadas a evitar as entradas de auga no saneamento municipal, que dificultan enormemente a depuración na depuradora de Bens. Me parece unha irresponsabilidade enorme, señor Laje, precisamente neste momento de alerta sanitaria. Outra cuestión que está nos acordos orzamentarios e que non se nos comentou. O sector da cultura finalmente perde apoio, porque as altas son menores que as baixas. En realidade, hai recortes. Dan de baixa unilateralmente diversos convenios, sen avisar, como é o do Programa Hábitat das Nacións Unidas, aquel destinado a encamiñar a Axenda Urbana da Coruña cara aos obxectivos de desenvolvemento sostible, algo que nos deixa absolutamente estupefactos, non? Pero, bueno, onde se poña un bo ánaco de cemento, que se quite o resto das políticas. O interventor avisa do uso incorrecto da ordenanza de benestar para xestionar axudas vinculadas con emprego e promoción económica, porque non existe unha ordenanza alternativa, algo que non nos sorprende en vista do visto. E tamén se propoñen diversos cambios no financiamento de proxectos afectados a crédito que requerirían do Goberno unha explicación pormenorizada, porque eso ten que ver con que proxectos se arrastran dun ano para o seguinte e creemos que é importante. En definitiva, a preparación deste modificativo non é propia do Goberno da amabilidade nin do Goberno do consenso. O consenso ten que estar baseado en que todas as partes implicadas nese consenso dispoñen da información necesaria. É un exemplo máis da estrategia de feitos consumados a que nos ten afeitos, convocatorias urxentes, expedientes a última hora, etc., que xa efectivamente forma parte desa nova ou vella normalidade. Para nós, ocultar deliberadamente información controvertida, como é, pois en que se materializan finalmente os bonos de apoio ao comercio, que ademais entendemos que concreta a súa viraxe cara á dereita, supón un abuso de confianza a quen lles deu a investidura, os orzamentos e a gobernabilidade. E me gustaría facer fincapé nisto. Podemos ter un discurso máis ou menos duro, máis ou menos crítico, pero a Marea Atlántica está facilitando a investidura, os orzamentos e a gobernabilidade. Gobernabilidade dende o punto de vista progresista e das maiorías sociais. Me gustaría que pensaran niso. Eu entendo que teñen outras alternativas e poden exploralas, e poden valoralas. Nós témolas bastante claras.
Por iso, señor Laje, efectivamente, o que debería ser unha boa noticia e un motivo de orgullo, a aprobación deste modificativo convírtese, señora Rei, nun punto de inflexión amargo na relación entre o Goberno e a Marea Atlántica. Como xa anticipei, votaremos a favor, pero algo rachou, señora Rei, e dicímolo precisamente en interese da ciudadanía. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Otro tema fundamental para activar la economía es agilizar la obra pública. De nada sirven los anuncios si luego no se ejecuta el presupuesto. Venimos de 4 años de parálisis y abandono, pero ya ha pasado un año y el grado de ejecución del presupuesto de inversiones este año va por el mismo camino. En el presupuesto, y está en el expediente, en el modificativo, hay 54 millones de euros para inversiones y se han ejecutado 2. Quedan 7 meses y 52 millones. El capítulo 7 está sin tocar. Nada sabemos de las ayudas para rehabilitación y es un tema preocupante. Y no solo hay que agilizar la obra pública, sino también la privada, las licencias, los permisos, simplificar trámites. Otro tema que hay que abordar más pronto que tarde es el de los impuestos. Quiero recordar que este año sube el IBI un 3% por la actualización de los valores catastrales solicitada por el Gobierno local. Eso se comprobará en los recibos, no es el momento hoy de discutirlo, pero sí hay que pensar en una rebaja del IBI que compense como mínimo esa subida y otros beneficios fiscales para sectores económicos afectados por esta crisis. Esperamos que este año, señor Laje, no acepten los chantajes que ya avisa la señora García de su grupo y se mantenga el clima de diálogo de aquí en adelante, tanto para las ordenanzas fiscales como para el presupuesto. Porque, señora García, se cogieron una pataleta que aún no se les ha pasado cuando anunciamos estos días que por nuestra parte iba a haber acuerdo, no porque el PSOE priorizase ningún pacto con el PP, sino porque entre todos los grupos se llegó a un pacto y nosotros pusimos la ciudad por delante antes que ningún interés partidista. Venimos de 4 años de sectarismo, señora García. Su hueco en el mapa político no tiene que buscarlo excluyendo al PP, sino haciendo algo útil por la ciudad, que ya va siendo hora, y este pacto lo es. Me alegro de que finalmente se hayan sumado. Esperemos que este plan entre en vigor lo antes posible y se puedan aprobar pronto las bases de los distintos programas y se unan así a las medidas que ya ha puesto en marcha ya la Xunta de Galicia. Se ha hablado de la Xunta de Galicia. Nadie puede cuestionar la gestión durante la crisis por parte de la Xunta, señor Jorquera. Léase los acuerdos del Consejo de la Xunta y le voy a citar algunas de estas medidas. Se reforzaron las ayudas destinadas a las personas más vulnerables durante la crisis sanitaria. Risga, adelantando el pago de una semana, flexibilizando y facilitando la tramitación y permitiendo que las personas que superen los 65 años la sigan cobrando. Incrementar en 310.000 euros la cantidad para ayudas de inclusión social. Aprobar la mayor orden de ayudas para entidades sociales de inclusión de la historia de Galicia, 18,3 millones de euros. Aumentar las horas de ayuda del servicio de ayuda a domicilio. Ayudas extraordinarias de alquiler destinadas a personas en situación de vulnerabilidad por causa del COVID. En principio, 8 millones. Prolongar hasta 2020 la ayuda extraordinaria a las familias gallegas beneficiarias del bono alugueiro social. Destinar cerca de 3 millones de euros a un nuevo paquete de ayudas a los ayuntamientos para sufragar medidas sociales. Un paquete extraordinario de medidas de conciliación dotado con 40 millones de euros para menores de 12 años y para mayores y dependientes. Ahí ya van más de los 100 que usted dijo. Pero también aprobó medidas económicas para inyectar liquidez inmediata a pymes y autónomos. Fue la primera comunidad en activar los expedientes de obra y servicios. Línea de financiación a través de préstamos avalados asumiendo el 100% de los intereses que permitirá movilizar en el tejido empresarial gallego 250 millones de euros. Suspensión de plazos para la presentación de impuestos de transmisiones patrimoniales y sucesiones. Dotar de liquidez a la tesorería autonómica para, entre otras cuestiones, agilizar el pago a proveedores, que también ayuda bastante. Anticipar hasta 1.500 euros a trabajadores por ERTEs ya autorizados. Ayudas por 8 millones para complementar las prestaciones de menor cuantía a trabajadores afectados por ERTE y para mayores de 55 años que perdieron su empleo. Poner en marcha la campaña de comercio seguro, 16 millones de euros para adecuación de establecimientos y mejora de la seguridad. Plan de transformación digital de pymes y comercio, dotado con 23,5 millones de euros que movilizará 40 millones.
flexibilizar las condiciones de adjudicación del suelo empresarial, plan de reactivación de cultura y turismo con una inversión de 27 millones de euros y 50 medidas específicas, ayudas para taxis y vehículos de alquiler, préstamos a interés cero para que los agricultores puedan percibir el anticipo de 210 millones de las ayudas de la PAC, etcétera, etcétera. Es decir, tenemos un Gobierno autonómico sólido, firme, riguroso, cumplidor, leal y capaz, y en el que se puede confiar por mucho que ustedes quieran entrar en campaña y hacer oposición desde La Coruña al Gobierno de la Xunta. Pero para terminar, sí que quiero reiterar, por supuesto, nuestro voto favorable, que esperamos que este consenso continúe de aquí en adelante, que el plan funcione, que seamos ágiles en la aprobación de unas bases y que el diálogo sea lo normal de aquí en adelante. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, pecha o debate. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, efectivamente vamos a facer que a Comisión de Economía, Facenda e Administración Xeral sexa a comisión de seguimento. É dicir, hoxe poñemos un piar importante, que é un plan. Hai que desenvolvelo, hai que aprobar unhas bases, vamos a compartilo e vamos a facelo falando con todas e con todos, como fixemos ata de agora. E hai que combinar a seguridade xurídica coa axilidade e co propio ritmo da Administración. Non vou ser cicatero no recoñecemento ao Grupo Popular. Señor Rodríguez, señora Gallego, felicitos, agradezco que se teñan sumado, que teñan compartido e que teñan formado parte. Gracias polo esforzo e as facilidades dadas. Señora Gallego, para min as súas verbas son verbas nas que me recoñezo. Foi fácil entenderse e foi fácil chegar a un acordo. E isto que se acostuma a facer pouco, a min non me doen prendas en facelo, porque creo que precisamente fai moita falta empezar a ser políticamente incorrecto e chamarlle as cousas polo nome. Si é doado habitualmente entenderse con todos os grupos da corporación, quero decir que con quen está enfrente e con quen en condicións normais é a alternativa, é dicir, o grupo maioritario en fronte do Partido Socialista, neste caso o Partido Popular, pois eu creo que non pasa absolutamente nada, todo o contrario, por este recoñecemento. E iso non impide o recoñecemento, os apoios recibidos e a posición nítidamente de esquerdas, socialista e socialdemócrata deste goberno, que entendeu que tiña que construir acordos. E si é un mandato da amabilidade, si é un mandato do entendemento, é un mandato no que a señora alcaldesa nos invitou a todos a que fóramos capaces de deixar atrás leas e tempos pasados. Por iso, o goberno local entendeu que este acordo e este plan debían de construirse entre todos, dende o minuto cero. Porque a sociedade non entendería que actuáramos de outro xeito, en clave de eixos ideolóxicos, cando, ao final, a verdade é que chama moito a atención o alto grado de coincidencia existente. Un alto grado de coincidencia do cal eu me felicito. Señor Jorquera, estamos de acordo. Tutelar os programas de incentivos ao consumo, sen dúbida. Está previsto non só que se tutelen, senón que se coordinen e que haxa un control e auditoría sobre as entidades colaboradoras, que en ningún caso debe de restringir aos asociados. É unha condición para que sexan precisamente entidade colaboradora, sexa no ámbito do comercio ou sexa no ámbito da hostelería. Como vostede ben dixo, aquí non hai nin filias nin fobias. Aquí hai un marco de diálogo cos axentes e coas entidades existentes. Por iso, diría que somos capaces de entendernos habitualmente dende a diferencia, porque somos capaces de non estar cabreados nin vivir as cousas con senreira.
aceptando que hai diferencias, aceptando que non pensamos igual, pero poñendo en común. Señora García, dice vostede, ten boa queixa. Señora García, non teño ningunha queixa. Ningunha queixa. Agradecinllo. Volvo a agradecerllo en nome do Goberno. E reiterolle que sesa investidura, sesan orzamentos, sesan ordenanzas fiscales, son froito de acordos nos que se pon en común. E, polo tanto, agradecemento todo. Chámame a atención que fale de incumprimentos. Para facer unha modificación orzamentaria deste calado, é evidente que hai que sacar cousas do orzamento e poñer outras de forma puntual. Vostede dice que non cumplimos cos veciños, cos orzamentos participativos. Mire, señora García, os orzamentos participativos do ano 2017, cando nos chegamos ao Goberno, quedaba máis do 53% por executar. Non estaban nin redactados os proxectos. O sea, non é que non estuveran executados. Pero é que do ano 18, cando chegamos, máis do 96% tamén estaba sin executar. Co cal, creo que son dous datos un pouco que falan ás claras de que o de ter en conta o que din os veciños é algo máis que poñelo nun papel. Vais executar unha boa parte do que quedou sin facer. E vostedes coincidirán comigo que hai que priorizar. E aquí o que priorizamos pois é, efectivamente, axudarlle aos colectivos máis vulnerables. Chámame a atención que diga que os bonos do comercio e a hostelería é un xiro á dereita. Considera vostede que dedicar 1,3 millóns de euros a potenciar o comercio de proximidade, a axudarlle a hostelería desta cidade, é un xiro á dereita? Eu creo que é, ni máis ni menos, algo no que coincidimos todos, salvo que agora vostedes non coincidan. Non vexo eu ao señor Jorquera nin ao BNG xirando á dereita, por poñerlle un exemplo. O Partido Popular, ao mellor, pode que xire á dereita se é que está un pouco máis alá da dereita, pero ao Partido Socialista ou ao Bloque Nacionalista Galego é difícil dicirlle que están xirando á dereita. O que estamos a facer, ni máis ni menos, é actuacións con responsabilidade. Nin máis nin menos. Non hai ningún concello en Galicia que teña mobilizado semellante volumen de recursos. Señora García, creo que falar de unha alianza que está deteriorada ou dunha relación deteriorada ten que motivarse. Eu respeto que vostedes construían o relato que consideren convinte. Son unha forza política autónoma e toman as súas decisións, pero creo que se equivocan de escenario e de momento. Creo que non é o momento de ter ningún tipo de nin de ruptura. Non hai ningún plan infalible, señora García, pero tampouco hai ningún concello en Galicia que vai a mobilizar os recursos que vai a mobilizar este concello. E para rematar, tal como fixen ao comenzo, quero agradecerlle, empezando por vostede, señora García, para que vexa que non só temos recoñecemento, sino agradecemento a todos os voceiros e voceiras dos partidos políticos aquí presentes na corporación, o meu agradecemento como concelleiro de Economía e Facenda, tamén ao persoal da Concellería que adicou mañáns, tardes e noites a darlle forma a este plan, a esta potente ferramenta. E permítanme decilo á señora Rei, que é a alcaldesa desta cidade, pola confianza que ten depositada en nós, neste goberno, e tamén pola xenerosidade que ten establecido, marcando desde o primeiro día unha pauta, que é a búsqueda de entendemento entre todos, entre os que pensan como a nós e os que pensan de xeito diferente. Por iso creo que exercer o liderazgo como exerce a nosa alcaldesa é unha proba de entender a gobernanza solidaria e a gobernanza compartida. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Xa me pisaron
todos os voceiros e voceiras os agradecementos e non teño intención nin de dilatar máis o pleno nin de ser reiterativa niso, pero sí quero que conste na acta como alcaldesa presidenta desta corporación o agradecemento aos voceiros e voceiras por todo o traballo realizado, tamén aos concelleiros e concelleiras que son membros da Comisión de Facenda e un agradecemento especial a todo o personal municipal, funcionarios e funcionarias que traballaron arreo na área de Economía e Facenda nestes últimos días para sacar adiante este expediente. Moitas grazas a todos eles e a todas elas. A normalidade xa está prácticamente aquí. Nos próximos días ou estamos a vivir esa volta á nosa vida normal. Eu non lle chamo nova normalidade porque creo que non traerá nada de novo. Creo que nesta normalidade voltaremos ser os mesmos de sempre, teremos as mesmas presas, estaremos agobiados polo traballo, voltaremos a botarlle as broncas aos nosos fillos por non facer os deberes, aínda que agora lles digamos que, bueno, non hagas la tabla de matemáticas, que hai que vivir la vida. Voltaremos a deixar de quedar cos amigos, aínda que agora fagamos 7 videoconferencias ao día porque non teremos tempo. E voltaremos a esa normalidade, as nosas costumes, deixaremos de ser runners, de facer yoga e de cocer pan os domingos pola mañá na casa. Pero nesa normalidade nos temos que estar á altura como representantes públicos. E hoxe estou ben orgullosa de que o esteamos, de que poidamos salir deste salón de plenos a chegarnos ás rúas da cidade e facelo coa cabeza ben alta. Lamentablemente, non sei se noutras institucións do Estado todos os políticos poden facer o mesmo, pero nós, concelleiros e concelleiras da Corporación da Coruña, sí o podemos facer. Coa normalidade e coa convocatoria das eleccións galegas, tamén hai que dicilo, volveremos a discutir, volveremos zouparnos uns aos outros dentro dunha orde neste salón de plenos, sairán as nosas diferencias porque teñen que sair, porque as temos, porque son enriquecedoras e porque son necesarias. Pero nunca debemos esquecer, cando a cousa se poña turbia ou cando pensemos que non hai saída ás nosas discrepancias, que unha vez fomos capaces de acordar, que unha vez fomos capaces de facer algo xuntos e xuntas e, sobre todo, que ese algo o fixemos pensando na cidade da Coruña, que é para o que estamos aquí, pensando no interese dos coruñeses e das coruñesas, que é para o que estamos aquí, e, sobre todo, sabendo que podemos miralos aos ollos e dicirlles que estamos sempre traballando por eles. Así que, moi agradecida, unha vez máis, e moi orgullosa desta volta á normalidade. O gallá, isto do que hoxe nos estamos congratulando, que parece extraordinario, forme parte da nova normalidade ou da normalidade que ten que presidir a política. Moitas grazas. Pasamos xa á votación deste punto. Votos a favor. Moitas grazas. Señor García, o sentido do seu voto. Por supuesto que sí. Ben, a favor. A social. A favor. Contra. Abstencións. Queda, polo tanto, aprobado por unanimidade da corporación. Moitas grazas e moi bo día.